Deputadas y señores deputados. Bueno, os teño aquí a responsabilidade de defender dende esta miña primeira intervención nesta Cámara do Parlamento Galego o dereito das mulleres á protección da súa vida e dos seres queridos fronte á violencia machista. E antes de comezar, sí quería mostrar a miña repulsa ao acontecido onte en Euskadi, onde temos dúas víctimas desta violencia, onde unha meniña está en estado moi grave. Nesta exposición de motivos da proposición non de lei do Grupo Socialista hai dous aspectos que non podo deixar de mencionar. Primeiro, é a ausencia de alusión alguna ao que acontece na Galiza en relación ao tema da violencia. Segundo, o ocultamento da existencia da Lei 11/2007 do 27 de xullo para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero aprobada polo Parlamento Galego. Subliñamos estes aspectos porque entendemos que a nosa realidade nacional fan que este e outros temas sexan tratados dende a perspectiva máis próxima. E, alén diso, porque é unha aproximación a este gravísimo asunto que afecta e debe ser realizada o máis lonxe posible de sectarismo. Certamente, eu e no meu nome, o Grupo Cerna, acredita que todas e todos as que aquí estamos e os que aquí estamos, partillamos que a violencia contra a muller é un atentado contra os dereitos humanos. É algo que vai alén da súa saúde, porque o machismo é terrorismo. O noso país ocupa un lugar tristemente relevante no ranking no relativo a feminicidios. No ano 2015 ocupamos o terceiro posto, por detrás de Andalucía e de Valencia. Porén, temos que subliñar que os datos referentes a Galiza están certamente maquillados, dado que non se contabilizaron as dúas meniñas asasinadas en Moraña, a pesar de que a Lei 11/2007 do 27 de xullo prescribe que deben ser tidas en conta nesta macabra e desgraciada contabilidade. E velaí unha pregunta. Por que non as contabilizou o Goberno galego no seu informe? Outro aspecto a ter en conta nesta análise é o número de denuncias, porque nos aporta unha información da evolución deste grave problema. E, según as estatísticas do IGE, que temos datos dende o ano 2007, contabilizamos nese ano mesmo 5.181 denuncias, chegando a un pico no 2009 de 6.068 casos, no 2011 5.153, no 2013 5.114, ata o ano 2014 5.209. Velaí estes fríos, estas frías cifras. Porén, a realidade é absoluta, con absoluta certeza, moitísimo máis grave. Por todas e todos é sabido que hai unha violencia oculta, pois só se denuncia unha pequena porcentaxe, falta asesoramento e información correcta para rectificar estas denuncias. Garantir que as víctimas estean debidamente asesoradas é algo que depende só do Goberno galego, e máis concretamente do señor presidente, o señor Núñez Feijóo, que hoxe nos atopa, desgraciadamente, non sei, algo terá que facer ou algo terá que dicir a isto. E tamén, isto tamén é traballo. E tamén o é garantir que a súa condición económica ou o sistema judicial non a obriguen a non denunciar ou a retirar a denuncia. A ONU reclama, ante o incremento das nenas e nenos asasinados polos seus proxenitores, unha formación máis axeitada aos profesionais que participan nestes procesos judiciais. Queremos poñer a énfase na involución da situación da muller na sociedade, ao ser crecentes os casos de violencia entre adolescentes, nun contexto de modelos sexistas, que se reproducen sobre todo a través dos medios audiovisuais, coas novas tecnoloxías. Consideramos que é no ámbito educativo onde debemos fornecer ao alumnado de contidos que fomenten o respeto á igualdade entre sexos, que fomenten a sensibilidade contra a violencia de xénero, pois, segundo as estatísticas, e según se tipifica na Lei 11/2007-27 de xullo, unha parte do alumnado é víctima ou víctima potencial de violencia de xénero no seu fogar. Destacamos a importancia de actuar sobre os medios de comunicación, no xeito de transmitir as novas, sobre as agresións machistas ou asasinatos machistas, e tamén sobre algún comportamento sexista na publicidade e programación na televisión e na radio, poñendo especial atención nos chamados programas infantís. En materia laboral, as empresas vulneran con total impunidade os dereitos á asistencia especializada das súas traballadoras.
E para rematar, quero comunicar o noso apoio a proposición non de lei, aínda que non se acepte esta emenda presentada. Nos temos, bueno, que son emendas de adición. Primeiro, instar ao Parlamento Galego que insta a Xunta de Galicia a cumprir e facer cumprir a lei galega, a lei 11/2007 do 27 de xullo para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. Garantir que a condición económica das vítimas non lles impida denunciar unha agresión. Garantir un asesoramento personalizado gratuito á víctima. Garantir partidas económicas que fagan efectivas todas as medidas aprobadas por este Parlamento para erradicar a violencia machista. Fornecer ao alumnado de contidos que fomenten o respeto e a igualdade entre sexos. O Goberno galego, que o Goberno galego acorde coa FEGAMP cursos de formación para os traballadores e traballadoras da Administración local e da Policía local, nomeadamente aqueles que estén máis próximos ou teñan contacto con as vítimas ou vítimas potenciais sobre igualdade de xénero e violencia de xénero. E dous, o Parlamento galego insta ao Goberno do Estado a que as funcionarias e funcionarios do Estado, nomeadamente as que máis directamente están en contacto coas vítimas ou vítimas potenciais, que esta persoas posúan unha avaliación positiva en formación específica sobre igualdade de xénero e violencia de xénero, e así como a sensibilización sobre o tema. Moitas gracias. Gracias, señora Fernández. Polo Grupo Parlamentario.